Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy vamos a hablar del pleno que tuvo lugar la pasada semana, el pasado jueves, y de los presupuestos de la Xunta. Vamos a analizar estos dos aspectos con el portavoz de Ferrol en Común, Jorge Suárez. Nos acompaña esta noche. Jorge, muy buenas noches y gracias por venir. Muy buena noche, gracias por convidarme, como siempre. Analizamos primero ese pleno celebrado de final de mes, del mes de octubre, un pleno en el que presentaba la organización Ferrol en Común 3 mociones. Cuéntenos en qué se basaron esas 3 mociones e que pasou con ellas. Bueno, sabemos que os plenos do Concello resultan moitas veces soporíferos, a xente non os ve en directo, entón se agradece que podamos informar por outras vías desa actualidade. Ben, as mocións moi sinxelas, unha era en defensa do transporte público, creo que a día de hoxe eses problemas afectan a moitísima parte da ciudadanía de Ferrol, que quedan nas estacións sen poder coller o transporte para ir a traballar, para ir a un centro educativo ou para ir a un centro sanitario cando toca ir a Coruña. Eso requiere unha solución pública dende a administración autonómica. Xa levamos reclamando moitísimo tempo, hai unha conselleira, Ethel Vázquez, que sempre menospreciou a Ferrol, non dota de recursos necesarios para que as empresas poñan os transportes necesarios, e parece que Monbús manda máis que a Xunta. Con respecto a esta cuestión, sí, perdona, tan solo quería que me pudiera analizar la respuesta que daba Ethel Vázquez hace unos días a esta consecuencia. Señalaba que esto se debía a que se había reducido mucho más el coste del billete, lo que suponía que había habido un aumento de usuarios y por ello, y esto además se debía a la falta de alternativa de red ferroviaria aquí en Ferrol, y entonces también pedía un refuerzo de la concesionaria. ¿Qué opina de estas declaraciones? Pois, moi rapidamente. Bueno, primeiro, o presidente Rueda tamén opinou ao respecto na reunión co noso alcalde, dixo que era un tema moi complexo. Se o propio presidente o analiza nese sentido, sabemos que a solución vai ser difícil, porque a solución é moi sinxela, é poñer cartos únicamente. Respecto ao que idea a conselleira, a falta de ferrocarril vende en 1913, é dicir, choveu un pouquiño para achacar a culpa a esa circunstancia que, dende logo, ten razón, é injusto non teñamos un servizo ferroviario digno, pero non algo que ocorreu antonte. E logo, en canto ao prezo do billete, pois, evidentemente é un prezo reducido porque está subvencionado, cos cartos dos contribuintes, pero se hai demanda, a obrigación da administración é poñer máis servizos. Non podemos consentir que persoas que estudan, persoas que queren ter unha inclusión plena na vida e non teñen o alcance de ter un vehículo privado, pois non podan ter igualdade de condicións que as persoas que se o teñen. Por outro lado, las outras 2 mociones presentadas que nos Ben, presentamos outra en relación co problema de Palestina. Creemos que, aínda que non é un tema estritamente local, os que estamos vendo os noticiarios cada día é unha situación terrible, que non se pode consentir que un pobo estea así abafado, onde logo o terrorismo é unha barbarie, tamén o condenamos, o terrorismo de Hamas, pero as consecuencias a día de hoxe, que pois, algo tan terrible, por poñer un exemplo, que un neno que está nunha incubadora por ser prematuro, pois por non ter combustible ese hospital vai a ser poñer en risco a súa vida, algo creo que de elemental de dereitos humanos, e que a verdad que é moi doroso inclusive só falar deso, pero por desgraza pois, o Partido Popular non quiso apoiar esa moción, achacando a que había que valorar por igual os dous bandos. A propia moción condenaba todo tipo de terrorismo, pero non puido sair adiante. Y por otro lado, la emergencia climática, ¿no? Sí, Creo que eso no lo había dicho anteriormente. Sí, a emergencia climática, bueno, é un tema que nos preocupa especialmente a nosa organización. Creemos que o cambio climático, pues, estamos vendo, non? Ata aí 2 semanas estábamos na praia, en pleno mes de outubro, e agora levamos, falábamos antes, fora de antena, levamos 3 semanas que non para de chover. De diluvio universal. Sí, entón, bueno, o cambio climático está aí. Os plenos empezan ás 7 da tarde, rematan ás 12, falamos moito, esa moción quedou adiada para o seguinte pleno, veremos o resultado. De eso le quería preguntar, que no había visto yo que iba a suceder con estas mociones. Una cosa que yo creo que tal vez fue lo más significativo de la sesión plenaria es que se pudo conocer en ese encuentro que los trabajadores de jardines iban a conseguir pues ese acuerdo laboral que se aplicara a partir de la próxima nómina del mes de noviembre, donde en las declaraciones, en este caso, que hacía el representante Sindo Pena, señalaba y daba las gracias tanto a Ferrol en Común como al BNG por haber estado luchando en conseguir mejoras para estos trabajadores, y también le daba las gracias en este caso al concejal José Tomé. Bueno, entiendo que poco a poco parece que la situación se va mejorando, aunque decían que por favor se agilizara eso del pliego. Sí, queda unha parte que, aparte da maquinaria,
as instalacións, os servizos que prestan, que eso forma parte do prego, pero bueno, o primeiro, como organización, temos unha alegría inmensa porque sentímonos copartícipes desa loita, dende o principio estivemos apoiando, e a verdade é que un xardiñeiro de Ferrol que cobre apenas o salario mínimo, en condicións precarias, cunha máquina doméstica, cortar os xardíns de Caranza parece case que tercermundista. Entón, que melloren un pouco as súas condicións, ainda que quede camino por percorrer, dende logo unha alegría enorme, eu felicito pola súa loita, que por fin unha loita en Ferrol teña bo resultado, e ainda que vai ser un pouco raro, pois tamén teño que felicitar a José Tomé, ainda que non sei se é o meu partido, porque a verdade que fixo unha xestión importante para que isto chegara a bo porto, e creo que eso tamén é de valorar. Por otro lado, en ese pleno también por parte del Partido Socialista, Beceiro pedía que se agilizara ese pliego. Sí, bueno, é algo que o Partido Socialista creo que igual tivo toda a intención do mundo, pero creo que se equivocou nas formas durante o seu mandato, non fixo unha boa xestión das relacións con ese grupo de traballadores, e a consecuencia pois foi ese enconamento que hai agora, que parece dificilmente reconciliable. Agardo que se poda reconciliar, porque creo que, bueno, ao final todos queremos o mesmo, que son boas condicións laborais e un bo servizo. Lo que no fue en esta sesión plenaria fue ese reglamento orgánico municipal. Tanto BNG como Ferrol Común habían presentado unas alegaciones y aunque se creía que finalmente fuera a ir, no fue. ¿Qué es lo que solicitan a grandes rasgos? Bueno, nos solicitamos que non se utilice o dedo para nomear funcionarios, que é o que falábamos outra vez, eses nomeamentos digitais, que ao final ese regulamento que vai servir para nomear asesores pola porta de atrás e tamén para limitar as intervencións nos plenos. Esas eran as alegacións principais, foron rexeitadas e nos aceptaron outras máis formais respecto ao uso da lingua galega, respecto a manter unha linguaxe inclusiva, pero que é sustancial, evidentemente non o van modificar e veña a rodillo. Otras de las cosas que salieron adelante en ese pleno en el que Ferrol Común votó a favor fue la ley antifraude y la adenda del convenio con Aguas de Galicia para ese interceptor del río Sardiña. Sí, bueno, o protocolo antifraude é un aspecto formal para controlar as subvencións da Unión Europea, que realmente a nos preocupanos máis que ese protocolo formal, o que se pode perder de subvencións porque non hai un departamento específico que a xestione no Concello, eso pon en risco pois, esa captación de fondos. En canto ao río Sardiña, é algo que xa viña comprometido hai moitos anos. De feito, cando asinamos nós con Beatriz Mato, naquel momento, conselleira de Medio Ambiente, ese convenio para o saneamento da Malata xa estaba previsto o río Sardiña. A verdade que as tramitacións son lentas, estamos moitos anos despois, pero creo que, bueno, se van dando pasos e a nosa ría vai prestar un aspecto moi diferente nos próximos anos. Cambiamos de asunto, vamos a hablar de esos presupuestos de la Xunta para 2024, a grandes rasgos, ¿cómo los valoraría? Habla de propaganda en año electoral. Sí, temos unhas eleccións autonómicas o ano que ven, creo que recordar que xa é a cuarta ou quinta vez que se repiten partidas, como a estación intermodal, que nunca veu a luz, como o centro hospitalario que está en obras e que cada ano se vende como se fose unha obra nova, evidentemente unha obra que leva tempo, pero non podes aproveitar cada ano para facer unha publi-reportaxe sobre o hospital. E logo hai partidas que xa viñan incluídas, como as salas de rehabilitación, e outras que ademais hipotecan o Concello, que todos somos conscientes da necesidade de renovar os espazos deportivos, pero que non podemos consentir que uns espazos que construiu a Xunta, que abandonou durante moitísimos anos, que os seus defectos de mantemento son por ese abandono da Xunta, agora, por cada euro que poña a Xunta, o cidadá de Ferrol vai ter que poñer outro euro, creo que é intolerable. Esta cuestión de ese reparto 50-50 no va a ser en estas únicas actuaciones, sino la idea es llevar muchas actuaciones con este reparto. ¿Qué opina? Sí, bueno, eu creo que o papel aguanta todo, pero creo que debemos ser realistas e pensar que Ferrol, que nos anos 80 tiña case 90.000 habitantes, agora estamos en 65.000 e grazas que estamos baixando cada ano máis, cada vez hai menos recadación, e a disposición que ten o Concello de recursos propios para cometer investimentos é mínima. De feito, o último orzamento, todo o investimento estaba comprometido cun crédito, un préstamo, non temos cartos para cometer investimentos. Entón, a min gustaríame saber onde van sair tantos recursos, porque se prometen 18 millóns para o saneamento, 18 millóns para deportes, que vamos, aquí nin na lotería de Nadal caeron tantas pedreas como nestes orzamentos da Xunta.
por otro lado, se hablaba de la cuestión, la operación de la inversión para abrir Ferrol al mar. El otro día, en ese encuentro, la consellera de Infraestructuras y Movilidad, Etel Vázquez, anunciaba una partida de 4,1 millones de euros para avanzar esa humanización de la fachada y abrir Ferrol al mar. Sí, bueno, outra pedrea, non? Por seguir con ese vocabulario. En realidade, abrir Ferrol ao mar consiste en tirar o muro que nos separa do Arsenal, chegar a un acordo co Ministerio de Defensa e coa Xunta de Galicia e co Concello e acometelo, pero eso ¿Crees non... que se va a llegar a un acuerdo con el Ministerio de Defensa después de tantos años? Eu creo que é posible, pero non é eso que están a comprometer. O que están a comprometer é facer unha obra que se está autoridade portuaria con carril bici, moi ben, moi sostible, verdad que nos aplaudimos todo o que sexa ter vehículos sostibles, pero non consiste en tirar esa muralla que é o objetivo que debemos ter. A min cada vez que o PP fala de abrir Ferrol ao mar dame medo, porque o último investimento de abrir Ferrol ao mar foi un ascensor de 1 millón de euros en Cuesta de Mella que ninguén utiliza e que foi un despilfarro de dinero público. Anteriormente también hablabas de las inversiones para el CHUV, divididas en 2 fases. A cambio, el ayuntamiento le perdona el IBI. Sí, bueno, eso creo que é lamentable, ¿no? Que unha actuación que xa estaba en marcha en moitos anos, fomos o último plan director de Galicia, pero benvido sexa, creo que vai quedar un hospital que merecemos por ser cabeceira de comarca, pero que por ser un hospital pues terá que pagar os mesmos tributos que pagamos todos os demais e que paga calquera instalación. Entón creo que esa condonación non é un bo exemplo, nin un bo punto de partida, cando a nós ninguén nos perdona nada, vésase o Ministerio de Defensa, a Autoridade Portuaria, etc. Creo que non é un bo camiño para percorrer. Y si seguimos hablando de centros de la salud, también se contempla en los presupuestos una partida genérica para ese tan demandado centro de salud de San Xoán. Sí, bueno, eso tamén é un brinde ao sol, o xenérico sabemos que é inexistente. Eu recordo unha entrevista co señor Rueda onde me dixo que ese centro nunca ia ver a luz, dicir, el mesmo non cree nese centro. O gallá que se produza, o gallá que os veciños e veciñas vexan cumprida esa demanda, pero eu garantizo que nesta nulidade non vai ser, o sea, algo que todos sabemos, e que ao final pues, metemos unha batería e un rebumbio de peticións para, como dicen ao principio, en ano electoral tratar de quedar ben, pero isto ten unha evaluación dentro dun ano, veremos canto está cumprido. También se contemplan actuaciones de regeneración urbana en los 3 barrios BIC de Ferrol. Sí, é algo que se ven facendo todos os anos, unhas axudas moi necesarias que ata hai pouco únicamente subvencionaban dende o Ministerio, a Xunta se incorporou hai poucos anos, pero onde logo necesario, o gallá se expanda, igual que conseguimos que se expandía a Recimil, pues que o barrio de San Pablo tamén pode adoptar ese tipo de axudas para regenerar ese barrio que a veces únicamente nos acordamos do histórico, do que ten valor, pero hai que recordar que en Ferrol hai moita zona degradada que está co risco de convertirse en infravivenda e que tamén merecen atención. Por otro lado, anteriormente ya lo comentaba, la cantidad consignada para la construcción de esa estación intermodal. ¿Llegará? Sí, agardo que sí. Creo que é importante ter un edificio que conxugue as dúas estacións e que se coordinen os horarios entre o servizo ferroviario e autobús que a día de hoxe non se fai. Pero para eso primero que vayan mejorando el sistema. ¿No? A eso ia, claro, que podemos ter un edificio moi bonito, pero se non temos servizo non vale de nada. Non hai tren a Moeche, non hai tren a Madrid, non hai tren a Coruña, o servizo de transporte deficitario por autoestrada, entón, bueno, creo que primeiro deberemos centrarnos no importante, logo xa faremos unha casa moi bonita para sacar billetes. Si seguimos hablando de trenes, ¿cree que llegarán pronto esos trenes a abril? Bueno, creo que os trenes a abril sí que son importante que cheguen canto antes, creo que son para mellorar un servizo que a día de hoxe, pues, dende Coruña a Madrid, moi óptimo, pero vamos, a nosa principal reivindicación máis que o tren, bueno, sabemos cal é, non? Ferrol-Coruña, 1 hora e 20, é inasumible, creo que neste mandato o Estado ten que dar ese paso á fronte, non vale máis excusas, eliminar ese bypass que terá unha curva, un custo moi asequible para o Estado, falamos de 130 millóns de euros, 150 millóns de euros, que é algo que, bueno, para uns orzamentos xerais do Estado é unha cantidade ridícula que pode cumplir con ese compromiso coa comarca de Ferrolterra. Haciendo un pequeño paréntesis ahora que habla de ese bypass, me gustaría preguntarle por esa obra que se está llevando de humanización de Aspías, en la que se ha cerrado al tráfico la parte de la calle Nueva y en la que se solicita por parte de los vecinos que hagan un bypass para que no sea hasta final de estas obras
que no sabemos cuándo será ese final, Sí. el que puedan pasar los vecinos de un lado a otro sin suponer esa gran vuelta que hay que dar. Evidentemente. ¿Cree que Sí, habrá ese teño familia que bypass? vive por aí, entón sei que as molestias son moitas, a obra é importantísima, vai quedar, creo que, dunha nova faciana deses dous barrios, vai ser un resultado excelente, unha obra de longa duración, con imprevistos, pero nos preguntamos en comisión, é verdad que a Concelleira de Urbanismo nos deu toda a información, neste momento non están traballando nesa zona, podría abrirse perfectamente. Que pasa? Que implica un pequeno sobrecusto que non está disposto a asumir ninguén. Creo que ao final o que pagan son os veciños e veciñas, todas as molestias que se xeneran, creo que deberá facerse un esforzo por parte do Ministerio, en este caso por parte do Estado, abrir ese bypass para tratar de facer unha obra o máis levadeira posible, porque creo que esa bastantes molestias xenera para, encima, se non se está a traballar ali, pues, cortar a comunicación entre os barrios. Y volvemos al documento económico de la Xunta para 2024, donde se contemplaban también actuaciones para construir un clúster de eólica marina y de innovación en energías marinas. Sí, bueno, igual que a estación intermodal, todo isto son grandes ideas, grandes proxectos, pero dotadas con 100.000 euros, 120.000 euros, é dicir, case o prezo da miña hipoteca. Entón, creo que con eses cartos pouco se vai poder construir e ao final, pues, como digo, está moi ben en campaña electoral, é lexítimo, pues, encher titulares de prensa cada día cunha medida destas, pero en decembro do ano 24 estou seguro que non vamos a ver materializado, por desgraza, ningún destes proxectos. Desde Ferrol en Común han sido críticos con respecto a que el ayuntamiento se haga cargo de la construcción del pabellón para el IES Ferrol Bello, que también se contempla una partida. Sí, creemos que meter unha partida tan ridícula para un gasto tan necesario é un pouco unha tomadura de pelo. Todos sabemos, eu tamén o vi en primeira persona, como a FIMO se despraza un autocar para que os nenos fagan educación física e non podemos tomar o pelo á ciudadanía pues, con unha partida, como digo, ridícula e ademais pues, cargando cun sobrecusto o Concello cando é algo que depende exclusivamente da Xunta de Galicia. Creo que é imprescindible, necesario, pero bueno, creo que hai que ser xustos coa xente e dicirles que neste ano eso non vai ser unha realidade. Señalaban además que se han dejado sin resolver los problemas más urgentes de Ferrol. ¿Cuáles son? Bueno, creo que é unha obviedade, non? Primeiro, o transporte público, creo que é fundamental para poder desenvolver unha vida digna, como decía antes, para equiparar a sociedade no seu conxunto, o transporte asequible público debe ser fundamental. Outro aspecto é o tema da sanidade. Podemos ter un hospital magnífico, eso é loable, dende logo, pero cando vas ao médico, onde o primeiro punto que vas é o punto de atención primaria. Os centros de atención primaria creo que están nun momento crítico, con falta de persoal, ese centro de San Xoán non vai chegar, incluso se pensou en pensar o de Ferrol Bello, en sanidade o gasto é insuficiente. O gasto en atención aos nosos maiores tamén non aparece por ningún lado, creo que a inversión que se fai en Caranza é insuficiente, que se está apostando por modelos privados en lugar de públicos. En xeral, o gasto social, ainda que se nos venda como un incremento... Es lo que le iba a decir, hablaban de un incremento de un 20% sí, con respecto al ejercicio anterior. Aí inclúese pues, unha cantidad de partidas que incluso os gastos de persoal se asumen como gasto social. Creo que o que é unha obviedade que hai listas de espera no servizo de axuda no fogar, que non hai un novo prego para facelo, e que calquera persoa que quere unha residencia de maiores pues, ten que vender o seu patrimonio, que decir, eso é unha obviedade. A residencia máis barata de Ferrol, porque públicas non hai prazas, o prezo mínimo estamos falando de 1.800, 2.000 euros, e non todo o mundo pode permitirse iso, entón creo que ao final estamos abocando a vivir en soidade aos nosos maiores, que é unha parte fundamental da sociedade. Y si nos centramos en temas de actualidad de estos últimos días, la Xunta de Gobierno local aprobaba el modificado número 1 de las obras de reurbanización de la calle San Francisco, donde esto suponía que el plazo del final de los trabajos sería a 31 de diciembre, con un presupuesto adicional de unos cerca de 120.000 euros. La verdad es que asusta un poco porque el plazo final de las obras 31 de diciembre, si se pasan un día a 1 de enero, perdemos los fondos. Sí, confío que non suceda, bueno, crucemos os dedos. É un tema especialmente duro para nós, que conseguimos esa financiación EDUSI, non quero poñerme nostálxico, pero foi no ano 2017 cando conseguimos eses 10 millóns de euros. Xa perdimos 1,7 millóns de euros na Estrada de Castela por non ter aprobado ese plan de mobilidade, cos votos en contra do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. Agora pues, está en risco de perderse máis fondos, como a Rúa San Francisco.
confío en que non suceda así. Creo que foi moi positivo que se está a facer en Cerro Bello, Rúa Espartero, Carmen Coruxeiras, San Francisco, están dando un novo impulso ao barrio e debese seguirse por esa vía. Bueno, vamos a confiar en que a obra poda rematarse coa espina clavada de que esos restos arqueolóxicos fueran soterrados, pero bueno. Y también acusaba al Gobierno de falta de diálogo y transparencia. Hablaba en materia de urbanismo con respecto a los modificados de las obras en la Plaza del Mercado y en el proyecto de las calles Manuel Velando y Nueva de Caranza. Sí, bueno, tanto San Francisco tamén pode incluirse en ese lote, todo se fai en xunta de goberno, todo sabemos por medios de comunicación, temos que estar rápidos comprando o xornal para saber que vai facer o goberno o día seguinte, e creo que, bueno, o urbanismo é unha cuestión que trascende sempre dun mandato, son proxectos a longo prazo, se falamos dun proxecto de cidade estamos falando de 6, 8 anos, quen sabe quen vai gobernar dentro de 4 anos, deberamos ser todos partícipes, non só os grupos políticos, sino tamén pues, un pouco o tecido social, saber a cara onde queremos levar a nosa cidade en materia urbanística. Y por otro lado, me gustaría preguntarle por esos actos vandálicos que sufrió el local social de Dignidad hace unos días con esas pintadas. Bueno, terrible, creo que eso é algo que nos debe facer pensar e moito. O meu fillo pequeno xoga no Racing de San Pedro, comparte equipo con 5 marroquíes, algún argentino, colombiano, todo con total naturalidade, os nenos e nenas saben perfectamente convivir, son un exemplo do que deberamos ser os maiores, e que a día de hoxe, en pleno século XXI, vexamos eso nunha institución como Dignidade, unha asociación que sen ánimo de lucro, que fai unha labor social importantísima, pois parece que debe tomarse as medidas máis contundentes, en primer lugar, evidentemente, co borrado das mesmas, pero que debe facerse unha investigación e castigar duramente a quen fai esas atrocidades e incidir na formación das persoas para evitar eses brotes xenófobos que por desgracia se están a dar na nosa cidade. Y ahora, para finalizar esta entrevista, yéndonos un poco de esa parte local, ¿qué va a pasar finalmente a nivel nacional en España? ¿Se va a formar gobierno? ¿Vamos a ir a nuevas elecciones? ¿Cómo lo ve? Bueno, creo que estou convencido que vai haber un novo goberno de coalición, creo que nestas negociacións pues, o normal tamén é tensar a corda, levar a extremos ás veces crispantes as negociacións, pero eu confío en que pode haber un goberno de progreso, que a nosa ministra de Ferrol pues, poda repetir e sigamos avanzando en dereitos, creo que en menos dun mes pues, isto será un feito, virán outros 4 anos de avances en dereitos sociais, dende a nosa perspectiva o mellor que lle pode pasar ao Estado é eso, e ogalla que sexa así. De hecho, en esos acuerdos que estaban con el Partido Socialista, había conseguido esa reducción de la jornada laboral a 37 horas y media. También hablaba de la subida del salario mínimo interprofesional. Sí, creo que, bueno, ao final lo que se trata de tomar medidas que melloren a vida da xente. Podemos falar de grandes circunstancias, Cataluña, bueno, creo que ás veces tomamos o macro mapa político como fundamental, e para min é máis importante pois, poder disfrutar de máis tempo coa miña familia, ter un salario digno, poder acceder a unha sanidade con sen listas de espera, e todo ese tema da macropolítica que dá para moitas horas de tertulia, ao final nos queda un pouco lonxe. Entón, creo que é importante mellorar dereitos e, ademais, pois, é máis accesorio. A colación de este tema, esta misma mañana escuchaba en la radio un hombre que decía, un pequeño empresario que tenía un pequeño negocio, decía que ante estas circunstancias se veía casi en la obligación de tener que echar a ese trabajador porque ya no le daba con lo suyo y si aún aumentaba un poco más la situación iba a ser un poco difícil. Bueno, creo que a día de hoxe un salario mínimo de 1000 e pouco euros, pensemos canto costa unha hipoteca, co que subiron a luz, o gas, os gastos de alimentación, e se tes familia, pois aínda se multiplican, creo que a todas luces é insuficiente para vivir. Entón, creo que ese empresario debe ser consciente de que unha persoa debe ter un salario que lle permita comer todos os días. Entón, creo que, bueno, igual hai circunstancias e desaxustes normais, non todo o mundo vai estar contento con esa medida, pero estamos falando de matemáticas, do que custa a vida, do que cobramos, do que sube a inflación, e creo que, bueno, aínda estamos moi por debaixo do que deberamos. Jorge Suárez, muchas gracias por venir esta noche a Espacio Abierto. Moitísimas gracias. Y también gracias a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Recordarles que nos pueden seguir a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.